Dende a parte superior das instalacións da mina da Silvarosa partían varias galerías, as do denominado nivel 7. Como a magnetita atopas en dúas capas subverticais e paralelas de dirección norte-sur, inicialmente explotábase realizando unha gavia que seguía o mineral. A gavia sitúase na parte superior da montaña e continúa pola ladeira cara ao sur. Cando foi perigoso dar maior profundidade á gavia, comezáronse a construir galerías en toda a ladeira. Chegou a haber 7 niveis de galerías. As galerías non seguían a capa de ferro, senón que se escavaban uns metros á súa dereita. Posteriormente, cada 50 metros, facíase unha galería transversal que chegaba á capa de mineral, e xa na capa, facíase unha galería paralela á anterior, desde a que se sacaba o ferro en quendas de 3 metros de altura cada unha, utilizando a técnica mineira de cámaras e piares, xa que había que deixar piares en escavar que desen estabilidade á zona. Posteriormente, enchíase con materiais de refugallo o oco, e ascendíase outros 3 metros, e así varias veces. É perigoso entrar nas galerías, xa que existe risco de derrube.